O BNG de Boiro manifestou a súa opinión respecto á situación política na que se atopou o Concello tra los rumores dunha posible moción de censura. Indican que non existen cambios significativos na política local que sustifique unha alternativa que permita ao Partido Popular voltar ao Goberno Municipal. Os nacionalistas boirenses quixeron deixar claro a súa postura en relación aos rumores que falaban dunha posible moción de censura no Concello. Dende o BNG manifestaron que tras isto a súa formación non coincide realizar a política dende o chantaxe como outros o están a realizar, segundo sinalan. Do mesmo xeito, creen que non existen cambios significativos na política local que xustifique unha alternativa que permita ao PP voltar ao goberno municipal, polo que deixan claro que continuarán apoiando ou ao menos non se mosaren en contra da actual Corporación Socialista. Tamén manifestaron no escrito que os únicos interlocutores válidos do Bénega boirense son os seus cargos orgánicos e institucionais, ao mesmo que salientaron a súa sorpresa ante a manifestación en diversos medios por parte de distintos actores políticos municipais que tratan de modular o seu discurso en torno a postura dos nacionalistas boirenses, sen coñecer segundo din a postura do seu partido.